O segundo posto a Sociedade Deportiva Compostela, que hoxe, a verdade é que suou de que xeito para gañar o seu partido ante o Estradense. Venceu por 3-2 nun choque con alternativas, e, bueno, o Estradense deu a guerra. Pasou no mal, de feito adiantouse no marcador o Estradense, ao pouco de comezar, logo dese erro de Pato Guillén. Non foi o mellor día de Pato. No, vamos ver como o segundo gol aínda é peor que este. Marcaba aquí Borja Míguez no minuto 7, como dicíamos, e pouco despois iba a igualar o Compostela por medio de Gavi Palmás. Tamén erro aí de Coque que deixa o balón morto. Rena, este é o principal rival, aí arriba, o Compostela. Sí, Compostela siempre hace equipo muy fuerte, que juega el balón y son competitivos y sí, que es un rival muy fuerte en la categoría. Vemos que os porteros, non foi o día dos porteros. É que eu creo Para que os campos non, o sea, Non axudan, con non, toda claro. a chuvia que hubo estos días, pois é unha circunstancia nova. Bueno, pois, Marcaba Brais Abelenda, e sí. non vos perdades este tanto de Brais Calvo. Ou de Pato Guillén. que esas cousas que pasan pouco, pero bueno, ás veces... Sí, mellor- a cara menos agradable Sí, do sí, sí. fútbol. Eso pasa lle ademais a calquera. Sí. Grandísimo porteiro como o Pato. E xa na Sí, segunda sin metade, pois Brais Abelenda ia lograr o tanto a vitoria e a sumar o seu sétimo gol no campeonato. O certo é que o Estradense é un equipo que, malia ser recén ascendido, sempre compite moi ben. Estamos a ver nestas primeiras xornadas que todos os partidos que disputa sempre vende a pel moi cara. E fai unha proposta